Imos que a información deportiva. Resultados de todas as cores na segunda futgal. O Atlético Oleiros sufriu a segunda derrota seguida, neste caso no derbi comarcal co Taragoña. A 19ª xornada da segunda futgal contou con 3 derbis comarcais, nos que houbo vencedores e vencidos, pero tamén nos que se igualaron forzas. Un dos choques máis destacados foi o protagonizado polo Atlético Oleiros e o Taragoña, que caeu do lado do equipo de Rianxeiro. Os ribeirenses sufriron a súa segunda derrota seguida ante un rival da comarca, despois de caer na anterior xornada co Porto do Son. A Trinidade acolleu este encontro no que o Taragoña bastaronlle 6 minutos para poñerse por diante co gol de Alberto Collazo. Os locais buscaron a igualada e obtiveron a súa recompensa no 38, despois de que Julio Sampedro batera a portería rival. Pero antes do descanso, os de Rianxo volveron a golpear cun novo tanto de Alberto Collazo, que subiu o marcador no 40. O Taragoña non deu marxe ao Oleiros, que non volveu a ver portería, e no 73 pechaba o seu triunfo co hat-trick de Alberto Collazo. 1-3, derrota para o Atlético Oleiros, que segue segundo con 2 puntos de renda co terceiro, o Esclavitud, e triunfo do Taragoña, que é sétimo. Artes e Xuventud Aguiño tamén se viron as caras e o triunfo quedou na tasca. A primeira parte estivo igualada e ningún dos dous conxuntos foi quen de inaugurar o marcador. Os goles chegaron nos segundos 45 minutos e foron todos para o Aguiño. David Vidal anotou o primeiro tanto do encontro no 53 e 9 minutos despois Fernando Millán marcou o definitivo 2-0. Os aguiñenses ascenden ata o 10º lugar, mentres que o Artés mantense oitavo. O Xuño e o Porto do Son non pasaron do empate no derbi sonense. Os visitantes adiantáronse con 2 tantos, polo que no 16 gañaban xa por 0-2, pero o Xuño reaccionou cedo e deulle a volta ao marcador co 3-2 xusto antes do descanso. O Porto do Son golpeou de novo tras o paso por vestiarios e no 55 vencía por 3-4, pero o Xuño igualou a contenda no 80 e dende o punto de penalti. O Porto do Son segue 10º e o Xuño penúltimo en descenso. Tamén empatou o Lesende, no seu caso co Victoria Fútbol Club. Os lousamians tiveron que igualar o 2-0 de desvantaxe que sufrían, xa que perdían dentro do minuto 15 e os locais ampliaron a súa renda no 75. O Lesende puxo empate en 3 minutos para rescatar un punto. Primeiro no 89 coa diana de Isaac Alcalde e logo no 92 co definitivo 2-2 obra de Alberto Rial. Tras este resultado, o Lesende caeu ao 6º lugar. O Curido pasou ao 14º posto tras perder o seu duelo co Esclavitud. Os locais atentáronse no 13 e o filial noiés empatou no 47 co tanto de David Porto, pero nos compases finais o Esclavitud anotou o 2-1. E o Sporting Lampón é 13º ao non poder sumar ante o Urdilde. Os visitantes atopáronse coa resistencia dos boirenses, que venderon cara á súa derrota e marcaron os 2 goles do seu triunfo no 72 e no 74.